sudando. Hola. Hola, buenas tardes. Todos esos asistentes a esta feira del libro de Redondela, yo pienso que hay muchos, que visitaste muchas casetas. A la biblioteca con ustedes, ¿no? Esto es la biblioteca todo, seguro. Vamos a dar un paseo. Bueno, pues antes de conocer la biblioteca, que seguro que es así, hemos dado una vuelta para conocer las demás casetas y todos los demás participantes de esta feira del libro. Y después, que os contaré, pues hemos contado un conto. Después os cuento una pequeña sorpresa, una fortuna, que podéis participar todos, en todas. Los que estáis aquí, mayores y pequeños. A Tuca Simona, que está ahí haciendo un dibujo en la biblioteca, pues va a ser fantástico, para irnos a acompañar a conocer cada una de las librerías que están aquí en la feira del libro. Entonces, cuando te irades, ¿imos a? ¿Dormamos un poco? ¿Por qué se vea? ¿Tuca Simona, ¿imos? Venga, que está lista. Pues íbamos con Tuca Simona, a seguimos, que ahora nos va a elevar a conocer a todos los libreiros y libreiras que están en esta feira del libro. Cada una de ellas nos va a hacer a su recomendación. Va a hacer una visita por todas las librerías de la feira del libro. Ahora se nos escucha. Ay, parece que está. ¡Hola! Librería Pedreira, ¿qué tal? Hola, muy buenas. Aquí está Antón. ¿Qué tal, Antón? ¿Cómo va la feira? Muy bien, la verdad que sí, contento. Sí, contento. Muy contento. Aquí están los mayores, los nenos que quieren, que lo están viendo o que ofrecen la librería. Recomándanos algo. Bueno, pues para más pequeños tengo. ¡Ay, qué bonito! Este eso. Libro. Ah, ese no me el zapatero y el raposo. Ah. Y después para los mayores, o Ancho Negro de Leonardo Gago, o de Ethan de la Saque de Xavier Quiroga. Vale, unas buenas recomendaciones que nos trae Antón la librería Pedreira. Pues Antón. Moita sorte. Muchas gracias a vos. Gracias a vos por venir. Eu son da biblioteca, él es dunha librería de Redondela y aquí estamos todos para fomentar que todos levades libros e todos levades moitos. Entonces, si tes así a moda recomendación para algo que me comentar. Para os que estamos aquí, a ver, un para maiores e un para pequenos. Ah, sí. Para él fue pequeñito, sí. ¿Qué tal el entre de San Simón? Collares de San Simón. Una novela que a mí me dijeron que era un poco de menos. Que me dijeron que estaba muy bien y que daba así un poco de susto esa novela, ¿eh? Pero una novela. Así para luego, cuando vayamos allá a San Simón, tener un poco de menos. Venga, chao. Que estamos con la librería Cartabón con Gonzalo. Hola, Gonzalo. A la Tuca Simona, visítate aquí solamente para que le recomiendes algún libro. Ah, muy bien. Pero Tuca Simona, tienes que devolverlo porque eso tiene que elevar después vas a tus adquisiciones con tiempo. ¿Sí? Para mí, ¿quieres una foto? O metemos, ¿no? O deixamos aquí para recomendar a toda Tuca Simona que venga a coñecer a librería La Fer. E Carlos, da librería La Fer. La Fer, La Fer. Pois La Fer, recoméndanos algo, coméntanos algo aquí aos visitantes. Sí, pero que está teniendo a contigo. Moi ben, que están facendo aquí. Libro para autoayuda, podemos chamar. Sí. Libro para ser más felices, para sentirnos más fortes con que somos y valorarnos mejor, ¿no? Sí. Pues una buena recomendación para mayores y para nunca mayores. Que es pequeños, humanos. Ah, vale, eso está bien, aprender a profundizar y conocer mejor. Libros para aprendizaje, cada vez más sin y cada vez más éxito. Muy bien. Gracias. Bueno, Tilano, no ten libros exactamente, ¿qué es o qué? ¿Lo uso qué? Libros, ah. Reproducciones, fotografías, ¿no? Ahí, cuéntanos a qué pesa. Móvil, caixa. Los tres zapatos, aquí. Los tres zapatos en martel. ¿Sí? Sí. Estos libros son para con grasas originales, como... Pues vamos a ver. Tiras cortinas originales, esto es a...
nivel máis ben alto. Alto non, de 60, non máis? Sí. E tamén serigrafía, non? Para poner... Aquelo é xilografía, sí. Grabado en madeira. Serigrafía é grabado en seda, con impresión de luz. No, é unha proposta diferente, pero sempre relacionada con libros e ademais que ten os seus propios mensaxes. Aquí Simona, que tal? Pois estaremos aquí a Coca Simona para mostrarvos a mi librería Molière, que seguro que xa coñecedes. Hola. ¿Tienes alguna recomendación para los rapaces que están por aquí, los adultos también que os acompañan? ¿Alguna cosa así que digáis para este verano? ¿Para este verano? ¿Algún libro para los dinosaurios? Sí, ¿os algo de dinosaurios que amáis gusto? Los bolechas, que también siguen funcionando. Sí, Volanda, para editorial Volanda. Libros de dinosaurios. Para... Ah, claro, con Coca Simona. Al fin y al cabo es un dragón también. A él le gustan mucho los dinosaurios, el dragón. Son familia. Hombre, son familia, claro. Ay, qué lembrada de toda la familia. A ver, ay, Dios mío. Para adultos, así para más mayores. Pois o que máis está é novela negra, pois A chica del tren, que está por aquí. Ah, sí, que sigue a ser un éxito. Superventas, que máis está funcionando agora tamén. Bueno. Que tamén é novela negra, pois o libro do Baltimore, que é de, del mismo que escribió o caso de Harry Kevin. Sí, que segue ser un éxito tamén, como... Tamén, é un pouco a continuación. Perfecto, pois xa sabedes, recomendacións que nos fan Pedro e Beatriz de a librería Molière. Facemos así unha foto con eles, para ir. Traímos contar un conto, veña, moitas gracias. Hasta logo. Traemos este conto, que ademais é un conto que penso que é coñecido por todos e todas, maiores e pequenos, un conto clásico. Coñecedes? Coñecedes o Soldadiño de Chumbo? Sí. O Soldadiño de Chumbo? Sí. Bueno, digo, porque claro, porque se darían el chumbo, hay muchos contos diferentes que contamos en el chumbo. Pero os voy a hacer una propuesta diferente, porque os voy a contaros el darío del chumbo, pero en un formato que no me va a habituar. ¿Algunos de vos conocéis de este formato? ¿Cómo se llama? A ver, ¿qué se sabe? Eu sou María José da Biblioteca de Chapela, a Biblioteca Xunix Pais de Redondela, eu estou buscando a vallar esta Biblioteca de Chapela, me veredes por ali. E atates aquí tamén. E vos veño a presentar este conto, porque na biblioteca, ademais de libros e contos en papel tradicional, ademais de libros electrónicos e outras cosas que temos, tamén temos un camisibai que os papás, mamás e os nenas tamén poden levar a casa cos seus contos de camisibai que están aquí, que é xa, para contar contos entre vos. Aos amigos, aos irmáns, papai, fillos, é unha proposta que por iso vos achegamos este vídeo, vale? O camisibai, a palabra soa nos non moi galega, a que nos soa? E así como estas letras así tan... Chinatown. Case, é un dunhas sillas así pequenas que teñen moitos para nosotros. Xaponés. O camisibai é unha palabra xaponesa, é unha tradición de orixe xaponesa, significa teatro e convertirlos en contos de camisibai. Que é unha proposta que tamén podes facer na casa. Tamén tentar clip folios de tamén grande, gratis. E logo contaros que é divertido. Reunir aos nenos, reunir aos maiores e contamos os contos, vale? Entón, por iso, como exemplo, trouxemos este contacontos. O Soldadiño de Chumbo, que tamén é un conto como este. Así que comezamos, o conto. Vale, pois comezamos. Había unha vez un neno que tiña moitos xoguetes. Cos que xogaba a todas horas. Vos tedes moitos xoguetes? Si. Eu xoguetes moito, verdades? Vos xos ou cobos amigos? Pois el tiña moitos xoguetes. Pero tiña os xoguetes que era o seu favorito. Tedes un xoguete favorito? A ver, que xoguete favorito? Venga, vamos a ver. O fusilo. A ver, dale tu xoguete. Todos directos, todos igual. Todos mirando a fronte. Como soldados. Cuéntesos. Todos iguais. Todos. Menos un.
Menos aún que era diferente, porque por un defecto de fundición quedó... Pero esto era un problema para nosotras niñas. Pues no. En realidad, él pasaba por ser o favorito, soldadiño, donosa en el que sobaba con vos. Encantaba ya ser soldadiño. Y muchas veces o ponía directo na fronte da formación. Enriba da mesa, arriba todo, dende alí divisaba todo o cuarto. Veía a colección de coches e camións, ou o barco pirata, os moitos peluses que tiñe que o boneco sorpresa na súa caixa, planeaba unha terrible contaixa. E así, chegou a tarde. E logo pasou a noite. E o rapaz rematou de xogar e baixou a tomar a súa cea. Apagou o luz do cuarto, pero esquece pechar a ventana. Así que cando pechou a porta e marchou, o boneco sorpresa topou o momento de facer a súa vinganza. Lanzou o soldadiño para a ventá dun salto que saiu disparado e caiu pola ventá. Por as partes, mirou o soldadiño e dixo: ¡Oh! ¡Anda o soldadiño de chumbo! ¡Guau, guau, guau, guau! Pero dixo: ¡Ah! ¡Oh! Pero está roto, falta unha pata. ¡Ah! Oh, ¡si non o quere! ¡Ah! Se non o levaba a casa, que facemos con ele? E dixo: ¡Xase! Faremos un barquiño e como hai un charco que é moi grande, o poremos a navegar. E fixeron un período de... Un barquiño, como... Adiós, adiós. E puxaron. E como había un charco con moita agua, que tiña moita, moita agua, agua corrida. Ali foi no barco. E puxo la viña, navegando, navegando. E collendo, como había moita agua, cada vez máis velocidade. Aquí o dedo, ¿vale? Este dedo, o dedo índice, aquí na puntilla.
aquí me he y ponemos así a boca y soplamos. Estatemos. Un corazón tridimensional. Ahí lo tienes. Tienes que apretar aquí. Aquí lo ¡qué bonito! Y ahora os podemos ahora para que se los acorde. ¿Quieres una pañina? ¡Hala! ¡Para ti! ¡Hala! ¿Puedes una pañina? A ver, Laura, ¿ves? ¿Qué más quieres hacer? ¡Oye! ¡Hola! Estamos encantadas de estar aquí. Pasando baixo unha carpa ou estrutura un día, unha tarde que podíamos pasar na praia, pero sempre a carón dos libros é como estar a carón do sol que máis chaquece. Para min é unha honra formar parte da programación da primeira feira do libro que se fai nunha vila a que me unen, pois a verdad que proxectos ilusionantes, proxectos para min moi queridos, non vou a disimularlo, e unha vila tan querida en definitiva como este lado da mesa. Temos a diversidade que pode conformar a de 4 voces literarias que aínda que teñan moito en común, porque, por suposto, temos unha idade moi semellante. Ademais, somos as 4 mulleres, somos as 4 galegas, pero tamén pois nos encontramos quizáis en estadios diferentes das nosas trayectorias, carreiras ou o que queiras chamar, non? O das, a das homónimas, quizáis que sean máis parecidas, homónimas, exacto, as Yolanda, porque toca ya el castelanismo e non o podo admitir. O das homónimas é unha fase máis semelhante da nosa trayectoria, se queres chamarle, pero temos tamén a unha escritora que está formando a súa voz, tratando de atopar a súa voz, e temos pois a unha das grandes figuras da literatura galega como Benxamín, son unha das pois escritoras máis prolíficas, máis coñecidas, que todo unha premio nacional de literatura infanto xuvenil, non? Como a que nos honra coa súa presencia esta tarde. A tierra é revolverá. E é unha muller, como digo, que sinte unha paixón absoluta pola escrita, que xa acompañou esta paixón nos seus anos máis mozos, nos seus anos casi de infancia, xa que foi unha vocación temperá, e que logo, por diferentes circunstancias, pois a vida lle fixo volver a retomala, volver a enganchar con ela, volver a conectar con esa paixón na que ela recoñece mesmo unha auténtica terapia. Temos tamén a Fina Casal de Rei, como dixen, que é do 51, que naceu ali ao lado de San Benitiño de Lérez, onde segue vivindo. Ela é profesora, pois é xubilada, pero bueno, mestra no ensino primario durante moitísimos anos. A través dese ensino e da súa fondísima, eu creo que vocación pedagóxica, foi que empezou a coquetear, primeiro coquetear coa literatura para rapaces, a Yolanda Zúñiga, que é unha viguesa do 75, que sobre todo se deu a coñecer con ese libro maravilloso que se chamaba Vidas Postit. Era nomeadamente narradora. En Vidas Postit foi traducido ao castelán e ao catalán polo selo Pulp Books, pero tamén coqueteou coa poesía naquel imprescindible Amor Amén, que se había publicado en Xerais no ano 2008. Ainda que seguramente a estrela da súa bibliografía será Periferia, unha novelaza pola que chegou a recibir o Premio Xerais de Novela no ano 2010. Ese premio recibiu unha moi cerca de aquí, na Illa de San Simón, que como todas e todas sabedes pertence ao termo municipal de Redondela, así que pois de aí ven un pouco tamén o vínculo, a razón pola que ela está aquí. Nos hemos dedicado ao mundo da muller na literatura e nos acompañan para dar este peche musical alumnos da Escuela de Música de Chapela, que bueno, han facer neste ratiño pois un descanso merecido da maravillosa mesa que acabamos de ter, e convidarvos a que disfrutades tamén pois das últimas horas que nos quedan
de esta feira redondela. Tanto que nadie se la música de Chapela.